Ola, son Lorena Souto e vou vos ler un poema de Fase de Trema, o libro co que gañei ao Pérez Parellé o ano 2011. De cando en cando, poño tacón e estírome, que poidan sentirse orgullosos. Forzo os risos e preguntan despreocupadamente por algún dos para cando. E aférrome aos xestos que me manteñen unida, os rituais aprendidos, os pactos tácitos. Hai cortes nas xemas do teu dedo como cicatrices que che estragan o debuxo. Un carballo illado no medio da devesa que, aínda así, teima en medrar torto e fai xoguetes de madeira cos parasitos. E para rematar, leovos agora un dos últimos textos que publiquei na revista Torna. Sereas. Afunden até a cintura na auga, o mencer, avanza, como un exército que toma o océano. O sal e o frío endurece o músculo na tensión do esforzo sobre as cabezas, nos ombreiros, o botín dos corpos brillantes arrancados ao mar. Rin e botan contos sobre mulleres híbridas, ao tempo que descargan os barcos, multiplícanse, medran como xigantes, chámanse a berros mentres resisten o embate da corrente. Despois, desfan o camiño e volven á fábrica enchoupadas. Alí, a cinta engarzas como as rodas internas dun reloj.